Están plantadas, pero as de defuntos que son as propias. As propias Para son ter as de... cortiñas son as de defuntos. Cortiña, dille aí o que é unha cortiña. Cortiña é unha abundancia de coles que se plantan, onde hai animales. E para defuntos, pois, duran todo o ano ou máis. Cortiña, aquí chámaselle como unha esquina dunha horta ou unha horta pequeniña ou así, non normalmente con muros e así. O moito non. é que nós temos posto hasta 8 ou 900 cando tiñamos animales, Ou grande, pero bueno, cortiña é de verduras. É de verduras, claro. Normalmente de coles, coles e coleiros. É o propio tempo de plantala, pois é... En noviembre, en difuntos. En difuntos. O sea, por difuntos entonces é a finales de outubro. Claro, O 1º de noviembre é para plantar as cortiñas. claro, As que aquí lle chaman as cortiñas. sí. Moi E ben. despois a col podese poñer igual polo medio do ano. Ah, sí, claro. Pero as mellores coles son as que Son se as- plantan sí, agora en sí, noviembre en difuntos. e así aguantan